Bueno, Don Paco é unha cafetería, tapería, restaurante que leva comigo solo 10 anos. Desde o 2010 ao 2020 fai agora 10 anos. Pero antes estuve en 4 anos xa aquí como tamén como cervecería. Agora mesmo Don Paco é unha cervecería, tapería e medio restaurante, porque temos moitas comidas por encargo. Temos unhas especialidades que son o cocido galego, que o fago ao estilo Don Paco, e bueno, levo un pouco de todo, e parece que ten bastante fama, polo menos teño cocidos todas as semanas. Despois temos outro tipo de comidas que temos en carta, como pode ser huevos rotos con croca, con entrecó, calamares, croquetas, tablas de ibéricos, en fin, todo eso que se pon nunha tapería. Aparte deso, somos unha empresa que vimos na hostelería de moitos anos, desde o ano 85 estou en hostelería. Antes estuve en Cercis, que era unha cafetería moi bonita que estaba na plaza aquí do Ayuntamiento. É un pub que se chamaba Yadmín, entonces xa defendemos a hostelería, aparte dunha discoteca. Entonces, bueno, levamos moitos anos, desde o ano 85, pois traballando en hostelería. Eu, polo menos desde o 85, levo en hostelería, amén de outras cousas. Pero bueno, aquí estamos con Don Paco para servir ao carballiño non máis que poidamos. E hoxe estamos no día das tapas e facendo honor ao que comentaba antes do cocido, pois fixen un cocido galego, un cocido ao estilo Don Paco, donde, bueno, está tendo bastante aceptación, a xente está, polo menos non queda no plato, debe estar bo que o comen todo. En fin, eso é o Don Paco que temos agora mesmo. Bueno, Don Paco tamén ten comedor privado, un comedor privado para 25 personas, onde se fan os cocidos, onde se fan esas comidas por encarga, onde fago un capón do país moi bo, un capón caseiro, fago unha richada moi boa. Eu teño que dicir que é moi boa porque se non teño abuela, non hai quen me gabe deste tema, entón teño que dicir eu que é moi boa. Aparte de todo isto que temos xa como na carta, en fin, é salón privado, temos un local moi acondicionado, climatizado, e bueno, estamos á altura dos tempos que estamos atravesando. No tema do Concello está levando moi ben o da hostelería, tanto o Diego como o Dacal. Dacal leva todo o tema este da hostelería do día da tapa, é dicir, estamos hasta maio que as tapas, e levano moi ben. Non hai moito que facer e non moito que facer, porque temos un montón de festas. A partir da tapa xa empeza a festa esa festa que temos da historia como se chama? A Liorta, a festa da Liorta. Despois temos uns carnavales de verao, temos a festa do pulpo, bueno, estamos bastante, todo o verao e todo desde maio para diante, todas as semanas fan algo. Entonces é moi importante porque leva a que ven moita xente ao pueblo, xente daqui e aos emigrantes que veñen a partir de junio. Entonces hai moita movida no Carballiño e gracias aos concellales, a Dacal, que é o que está metido no tema da hostelería. Eso é o secreto del éxito. O éxito pues, nunca se ten asegurado. O secreto do éxito nunca se ten asegurado. Pero bueno, non dou queixa porque os meus clientes mantéñense fieles a Don Paco, a cervecería Don Paco. Non ao Paco, que o Paco, bueno, pois é un que está aquí traballando. En fin, os meus clientes son fieles e desde Cabrín, pois creo que non levo perdido ningún, ao contrario, me están aumentando cada día. Eu creo que a crisis, temos unha crisis máis grande que a do 2013-14, neste momento.
Pero bueno, vamos axeitando os precios un pouco, dando máis produto cada vez mellor e a xente con bo produto acércase a Don Paco, porque normalmente suelo dar o mellor produto que hai no mercado nos produtos que eu vendo. Eso é o sistema para poder manteñer a clientela. Bueno, Don Paco abre as 8 da mañá, empezamos cos desayunos. Empeza a vir a xente que ven aos bancos, xente que ven a comprar, hasta as 11. A partir das 11 temos un receso hasta 1:30 que empezan a vir a xente dos viños, donde ofrecemos un viño e regalamos un pincho. Entonces, por veñen, toman os viños, viño do Ribeiro, Blanco, Tinto, Riojas, Ribera do Duero, Mencías, eso hasta as 3:30 da tarde. En ese medio tempo de 3:30, desde as 3, 2:30, 3, empezamos a dar comidas por hasta as 4:30, 5 da tarde. A partir de aí temos un receso hasta as 8, 8:30, que volven a empezar outra vez os viños, hasta as 9:30, 10, e as 10 empezan a vir a xente a cenar, pois hasta as 12, 1. E por veñen xente que ven a tomar copas e, bueno, se tira hasta as 2 da mañá, ou, en fin, todo depende do día. Bueno, eu invito a todos os meus amigos e clientes, e os que non son clientes que se poden facer, a que veñan a Don Paco, porque aquí temos un servicio, creo que excepcional, temos un bo produto, unhos bons viños, unhas boas carnes e unhas boas tapas, entonces agradezco que a xente veña a Don Paco a facer a visita e tomar esas tapas e degustar esas comidas que facemos aquí en Don Paco. I'm not gonna get home.